O Concello de Rianxo irá da man da Asociación Rianxeira de Empresarios na solicitude dunha segunda escola infantil para o municipio. Aínda que a construción depende da Xunta de Galicia, a Administración local xa adiantou a posta a disposición dunha parcela de 2.600 metros cadrados no Parque Empresarial de Té. Aí vamos ir da man da ARE, da Asociación Rianxeira de Empresarios. Nesa solicitude nos vamos poñer toda a facilidade que é a cesión dunha parcela de 2.600 metros cadrados, moi céntrica, nun sitio ideal, na accesibilidade, na máis central no polígono está esa parcela. Empresarios e Concello consideran que se trata da ubicación ideal para este tipo de instalación, que daría servizo non só a traballadores do polígono, senón tamén a veciños de Rianxo ou doutros municipios, dadas as boas comunicacións. A nosa ubicación parece-nos ideal, evidentemente é un sitio que está a disposición, o equipamento está precisamente para iso, ese lugar público para ter unha escola infantil sería ideal para, eu creo que xa non só hasta para os propios traballadores e traballadoras do polígono, senón que incluso para xente do propio Concello que, sin necesidade de meterse no casco, podería ter ali as súas crianzas na escola infantil, ou mesmo incluso para xente de fora que pudese, aproveitando a canle que é a autovía, pois ter un lugar onde ir desenvolver a súa actividade profesional en Compostela, en Padrón ou en algunha outra localidade, que é o lugar céntrico onde ter o fillo ou a filla nesa escola infantil. A construción dunha nova gardería permitiría reducir a lista da garda na actual Galiña Azul de Rianxo, que conta con máis solicitudes que prazas dispoñibles.